A pesar de ter poucos anos de vida, o Club Ciclismo de Ribadumia estáse convertendo nunha referencia a nivel autonómico. Dentro do crecemento deste club, este ano darán un paso máis coa celebración da primeira Ciclocross Ribadumia, un evento que reunirá o día 28 a máis de 300 ciclistas para competir nun circuito de 3 km polo centro da vila. Vai a ser un recorrido donde se vai a poder ir a tope, sabes? Non vai a ser moi técnico, pero sí físico. Bueno, tendremos tamén unha zona técnica ali por hacia detrás da pousada e será moi exigente porque o que queira abrir gas vai a poder abrir gas e acabará bastante cansado. A competición será puntuable para a Copa de Galicia, concretamente será a 13ª proba das 17 do calendario, unha cita importante para a pelexa polos títulos. Mais ou menos ahora pouco a pouco cada vez está máis definida, pero aínda así hai cambios, aínda na última do fin de semana pasada aínda houve algún cambio de líderes e tal. Tamén recalcar que a proba tamén, ademais de ser da Copa de Galicia, é puntuable por ranking nacional, que é un 3.5, que é unha proba de carácter nacional. A proba conta co apoio do Concello de Ribadumia, destacando as tarefas da Concellería de Deportes e da Deputación de Pontevedra. Para as administracións é unha oportunidade para potenciar o deporte e a economía local. Non só se promove o deporte, que ven sendo deporte e saúde, sino tamén se fai con este tipo de eventos unha promoción turística e nun concello destas dimensións, pois tamén unha promoción económica e sobre todo nestes tempos que corren, pois é moi importante que a xente visite concellos do rural, concellos pequenos como Ribadumia. Pois que se acerquen aquí a Ribadumia, que disfruten do ciclismo, que disfruten de deporte e que disfruten tamén do concello de Ribadumia, da paisaxe, da ruta de Pedra da Auga e, por suposto, tamén da variante espiritual. Por lo tanto, parabéns a todas as persoas que están organizando este evento e, bueno, a disfrutar o día 28 a partir das 9:30. A competición dividirase en 15 categorías, dende cadetes ata máster 60, tanto en masculino como en feminino. A proba comezará e rematará na contorna da Casa da Cultura de Ribadumia.